Isto naceu en principio porque nós tiñamos xa contactos coa Federación Galega Marítima e Fluvial, o mesmo que se teñen con outras federacións, pero en este caso coa Federación Galega Marítima e Fluvial porque forma parte do patrimonio. Entonces consideramos importante que o noso patrimonio cultural ten unha parte material e unha parte inmaterial e que hai que conservalo todo. Sabíamos tamén, e eles sabían, que en Brés hai unha exposición moi importante. En novembro fomos a Brés a unha primeira reunión a preparar este encontro. Mantivemos unha reunión de traballo onde puxémonos de acordo para o espacio, para ultimar detalles, o número de embarcacións que íbamos levar, cales íbamos levar e como iba a ser a nosa relación e o noso programa. A partir de aí puxémonos a traballar e dende esa ata hoxe en día un longo traballo para que o 11 ao 17 de xullo saia todo da maneira máis correcta posible. Os mariñeiros. Ali o que se vai facer é unha exposición efectivamente das embarcacións, vaise facer obradoiros e vaise facer tamén con vídeos e o que se vai explicar é a nosa vida marítima e o noso patrimonio e ao mesmo tempo tamén se vai levar unha parte da nosa cultura. A expedición oficial que organiza a Consellería de Cultura xunto coa Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial vai levar un despliegue potente, unhas 30 embarcacións no que se busca maior representatividade, é dicir, maior diversidade de tipos para dar ali unha imaxe o máis ampla posible da grandísima riqueza que temos aquí en Galicia. Temos unha riqueza moi grande, sobre todo en embarcacións pequenas, non ao mellor en grandes veleros, que tamén hai algún, pero sí en embarcacións pequenas de traballo. E logo o que hai un día que é o Día de Galicia, que además coincide con o 16 de xullo, que é o Día do Mar, por excelencia, e ese día é dedicado especificamente a Galicia. E os outros días temos un pabellón, máis que un pabellón, temos 1500 metros cuadrados, que consideramos un espacio importante onde podemos demostrar todo o noso patrimonio cultural. Veñen embarcacións de todo tipo, xente que se reúne ali en torno, o sea, que a mesma idea que temos de recuperación de patrimonio, e entón, nos esperamos que seña algo moi instructivo. Vamos que a idea de aprender moito das ideas de outras asociacións de funcionar, de facer proxectos, bueno, pero tamén vamos un pouco, eso é a primeira vez que fora dos encontros de aquí, en que teñen carácter internacional tamén, pois tamén é a primeira vez que vamos a sair, un pouco tamén hai ese nerviosismo por saber o que será, non? Esta pequena mostra ten unha parte, efectivamente, que é unha parte expositiva, pero que está moi ben e que sí que nos dá unha idea fácil e é moi didáctica de como son as diferentes embarcacións, e logo ten unha parte de obradoiros en onde os nenos poden ver como era eso. E máis, mesmo pescan non dos obradoiros, teñen que medir, se dá ou non a medida, se non dá, teñen que tirar, e non é fácil pescar en eso. Entón, trátase de inculcar e de concienciar a todo o mundo, os pequenos e os maiores, de que o noso patrimonio é noso e somos nós que temos que manter esta nosa identidade cultural. Que ventaxe ou que inconveniente ten que teña o fondo plano ou que non o teña? Cada barco está preparado para o seu sitio. Sí. Se ti non tes porto, se ti non tes un peirao onde amarrar e necesitas subir rapidamente pola playa, fondo plano. Ti cando mires unha barca de fondo plano é porque esa avaran na playa. Un fillo de Ajana pode per nome, nunca preguntar mariñeiros os de quilla que é os planos, porque isto hai que ter un pouco de sentido común. Eu son de mar. Coloco, que me está dicindo? Que o mariñeiro, que o jameleiro non ten sentido común. Porque o outro día dixenlle eu, jameleiro, a jamela ao lado da dorna non ten nada que facer. Pero, que? Como se puxo, sabes? Bueno, pero iso ten toda a razón de poñer, iso non hai... Agora estamos na democracia, cada un poñese como lle dá.